Bos días. Hoxe vou vos presentar o libro de Ángela Spencer. Trata de unha nena que un día encóntrase un ser extraño na súa casa, que ao final o ser extraño é un extraterrestre. Deciden ir a buscar a mai do extraterrestre e viven moitas aventuras buscándoa. Este libro gustoume porque é moi gracioso e é moi divertido. E fíxome moita graza que chámase Ángela Spencer e eu chámome Ángela. Bos días, chamámonos Pablo e Lois e os vamos a recomendar Plan de rescate, de Antía Ñáñez e ilustracións de Xiana Teimou. A nosotros nos pareceu moi boa elección de un libro. Nos gustou porque era moi interesante. Nos gustaría presentalo. Vai de cinco nenos que intentan salvar un colexio. Sí, porque dous atracadores van ao colexio a atracalo. O recomendamos porque é moi divertido. É gracioso. Ola, eu son Sonia e quería recomendarvos este libro que chámase Alma de Elefante. A autora é Andrea Maceiras e as ilustracións son de Jordi Solano. Este libro vai de dous nenos que viven en Satnapa, unha pequena aldea de Asia, e un día encontran a un mozo que se chama Sid e dilles que os seus tíos queren matar a un elefante chamado Tep porque é moi vello. Entón, Sui e Lauen, que son os nenos, son dous irmáns, entón van polo bosque encaminando e queren levar a Tep a Ru, unha cidade, unha zona que din que aí sempre hai paz, que non hai peleas nen nada malo. Entón, non se sabe se é un conto ou é verdade. Po camiño van facendo moitos amigos, pero tamén teñen moitos perigos e se encontran moitos enemigos. Eu o recomendo porque é moi interesante e podes aprender moitas cousas con este libro. Como, por exemplo, que Satnapa é unha cidade, é unha aldea de Asia. Hola, chicos, ¿qué tal? Venimos a presentar un libro llamado Caramomia. Está muy guay y divertido. A mí me gusta. ¿Y a ti, Darío? Me encanta, me super encanta. Pues Todo empieza en el confinamiento. Unos chicos están muy aburridos y tenían una vecina a la que siempre les espiaban porque parecía que era rara. Y un día descubrieron que hacía cosas, vale, la verdad, muy raras. Había un gato que siempre maullaba y una noche se calló. Y una de las amigas del grupo vio que Caramomia, se llamaba así la vecina, la llamaban así, que había secuestrado al gato. Después hablaron, comentaron sobre lo que ocurrió y entonces empezaron a espiarla y descubrieron muchas cosas que no sabían y digamos que no quería que Caramomia supieran esas cosas. Entonces que le siguió ella también. Y bueno, no puedo desvelar el final, pero es muy bueno el final. Y digamos que da algo de miedo. Mucho miedo. A mí me pareció muy guay. Además que hay una momia, que a mí me gustan las momias, y hay amigos. A mí también me gusta la amistad. Muchísimo. A mí me gusta porque más o menos hablaba que estaba en el confinamiento, donde nosotros también estuvimos. Entonces me resultaba algo familiar. Hola, me llamo Eli y os voy a presentar, bueno, os voy a recomendar el libro Fanny y Super Dani, que son en realidad dos libros juntos. Trata, el primero, de que Dani, el protagonista, quiere ser un superhéroe. Y el segundo, que viene siendo lo mismo, pero es la primera aventura que tiene Dani al enfrentarse a, como dice el título, un caracol mutante que ocurre en el colegio. Os recomiendo este libro porque, sobre todo, si os cuesta un poco leer este libro y os gustan los superhéroes, claro, este libro está muy bien porque la letra está grande y se entiende muy bien y también tiene varios dibujos que te ayuda a entenderlo un poco más. Hola, yo les voy a mostrar el libro O equipo das rapazas. El libro trata de unha niña que no le gustaba el fútbol y cuando pasó el verano, en el equipo de los chicos de fútbol a la chica no la aceptaban porque, como era una chica y ellos de seguro pensaron que el fútbol solo son de chicos. Y después ella hizo su propio equipo para demostrar a los chicos que las chicas también pueden jugar fútbol. Fue a competir con los chicos para demostrar que podían también jugar. Lo recomiendo porque es un libro muy bueno, gracioso también y podría ser un libro para cualquiera que no lo admiten en un lugar y pueda hacer lo que ella quiera para poder estar. Bos días, hoxe vos vou falar de un libro que se chama Coraje. Este libro está escrito en castelán por Raina Telgemeier. Trata con diversas emocións e é un cómic dunha chica que tiña medo a vomitar, pois, por exemplo, a tirar un peido, a comer cousas que lle sentaran mal ou algo diso. É de Raina Telgemeier, está escrito en castellano. É un cómic. Vos lo recomendo porque vais a ter moitas expresións e moitas cousas que vos va a facer reír. Hola, chámome Nereida e vou a recomendar este libro, A botella de lentellas. Son varias historias. Trata de un neno que no entroido quería orellas que as facía a súa avoa, pero a súa avoa non estaba, porque estaba nunha residencia. Entón, el intentou facer as orellas e, claro, tiña un secreto, que era unha botella de lentellas, para que quedaran ben finas. Entón, el seguiu a receta da avoa e había que embadurnar de aceite as mans e o bol. Entón, cando tiña as mans cheas de aceite, colleu a botella de lentellas e caeulle ao chan e rompeulle en pedazos. Non llo quería contar ao pai porque pensaba que se iba quedar moi triste. Pero, ao final, o pai tamén a rompera. Eu recomendo este libro porque son historias que tú non crees que vai pasar eso, porque son moi raras.